Tras varias semanas de mal tempo, as condicións climatolóxicas comezan a acompañar no mar. Isto traduciuse nunha maior calidade e cantidade de percebe na lonxa da Guiño, que compaxina a extracción deste recurso con a valla e a ameixa. Ora estamos traballando que a ameixa, aí na zona de Sálvora, e tamén o percebe, mais a navalla. Estamos un pouquiño, como sempre, intentamos repartir a xente para que así hai un pouquiño o que facer unha compensación entre o que é o precio e repartindo a xente, non é, é máis a demanda que haya e tamén o que a xente, canta máis xente traballa un produto, pois lógicamente pois vai a tender a baixar máis o produto, entonces estamos un pouco repartidos. O prezo medio de todas as especies está a manterse en valores altos para o mes de maio. O precio pois anda sobre 50 ou 50 algo máis caro, hasta ahora, claro, non sabemos hoxe que é un pouco mellor, é o máis barato hasta 10, 11 euros. A ameixa tamén é levou un bo precio, sobre todo a blanca, que hai pouca, que hai en Sálvora, que está sobre 20 e pico de euros, e a ameixa rubia ou roja, pois, é sobre 9 euros, agora está sobre 7 e pico, a navalla sobre 10 e pico. Son uns precios bastante bons, realmente, para maio, que é un mes un pouquiño a este espera xeito, do verán. Deste xeito, segue a boa racha iniciada coa campaña do ourizo, que pechaba hai unhas semanas con valores históricos. A campaña do ourizo foi bastante boa. De feito, pois melloramos un poquinho do ano pasado. Tuvemos unha mellor media tamén, que foi a 7 e pico de media, chegou o precio máis alto a 10 euros. E bueno, moi contentos, ademais de que nos faltaron aínda uns días, aínda que nos quedaron para decembre. 6 días creo que son. De cara ao vindeiro mes, a confraría ten previsto abrir unha zona costeira máis ampla para traballar o percebe. Pretende así dar cobertura á alta demanda deste marisco durante os meses de verán, nos que os prezos tamén tenden a subir.